Chámame Delia. Eso é unha cobarde. Unha cobarde non por algo que fixera, senón por algo que non fixen. Preciso desafogarme, sacar de dentro isto que me está facendo dano. Para min o instituto era como un universo o suficientemente pequeno para caber nunha caixa de zapatos, na que todo se multiplica e se vive con moitísima intensidade. Pasaba todos os recreos lendo na biblioteca ou noutro recuncho do centro coa miña amiga Elisa. As dúas éramos apaixonadas da lectura e non o agochábamos. Neste pequeno cosmo destacaba o grupo de rapazas guais formado por Xulia, Lara e Daniela. E os macholos, Iago, Marcos e Naruto, aos que sempre se lles pasaba a hora de clase. E despois está Víctor, un caso aparte. Sendo sincera, non teño comentarios. Silke chegou novo ao instituto e converteuse no centro de todas as olladas. Non tardou en integrarse no grupo, e máis, tardou menos ca min. Ela era distinta a todas as demais rapazas, fermosa, segura de si mesma, independente. En canto tiña oportunidade, xogaba cos rapaces, e sinceramente, mellor que algúns deles. Isto permitiulle facer migas co meu irmán Iago, o que non lle sentou nada ben a Xulia. Aí foi cando comezou todo. As cousas foron de mal en peor. Notas con insultos, dano físico, psicolóxico. E eu fun sempre testemunha. E nunca nada fixen por frealo. E agora, despois de todo o acontecido, estamos aquí, rindo, falando, simplemente vivindo. Todos, en certa medida, nos arrepentimos do que fixemos, aínda que algúns máis que outros. Por iso mesmo escribo isto en forma de blog, porque me arrepinto da miña cobardía, da falta de valor que tiven ao non contarlle a ninguén o que pasou. Quen sabe, ao mellor algún día escribo un libro.